O escritor Antonio Piñeiro impartirá obra do de Creación Literaria de Rianxo. Contará tamén cunha sesión magistral de Luz Pichel. O mes de outubro arranca en el viviránse diversas actividades na comarca, algunha que ten xa o seu espazo asegurado en Daianos como é o caso do de Creación Literaria de Rianxo. Nesta ocasión desenvolverase entre outubro e xaneiro e estará impartido polo escritor Antonio Piñeiro. Xa veñen desempeñando outros autores como Ribeiro Coello ou eh, Keith Payne, se si non me trabuco agora, e que este ano vai continuar cunha experiencia que levarei eu personalmente, e, a ver como sae. Esta será a primeira vez que imparta un curso destas características para afrontar esta nova aventura con gañas e ilusión de poder axudar os participantes a desenvolverse a hora de plasmar en palabras unha historia. Sempre me pareceu realmente complicado, é moi complicado explicarlle a xente dende de outra posición autorial o que ten que ser a literatura, porque é algo moi persoal, pero tomo como unha experiencia supoño que enriquecedora tamén, eh, é a primeira vez que o levo a cabo, entón eh, intentaremos meterlle a caña necesaria para que os rudimentos literarios eh, que máis ou menos todo o mundo coñece, pero que convén refrescar sempre para entrenalos, ensayalos, pois eh teñan uns bons resultados en moito sentido. Piñeiro afirma que a idea é o punto de partida pero tamén ten un gran peso a forma na que se conta e se lle da forma. Vamos a traballar o concepto da idea porque é moi importante, pero claro, detrás da idea, que xa digo, é fundamental, sin a idea non hai nada, e hai formas de descubrila, desde logo, pero detrás da idea hai outras eh, moitas facetas na, no traballo literario, como son o, a estrutura da obra, os modos narrativos, as técnicas, protagonistas, espazos, eh, recursos literarios, etc. Hai unha chea que leva, eh, tentaremos tocar ao longo dun programa que é bastante completo, que se desenvolve en dez eh, sesións, dez sesións completiñas. Sesións nas que se afundarán nestas cuestións dun xeito experimental para poder acadar puntos de mellora, polo que Piñeiro xa ten estruturadas as sesións que impartirá a partir do azar 9 de outubro. Vai a ser unha combinación, tentarei eu que sexa unha combinación eh, máis ou menos equilibrada, de ensaio continuo, de práctica e de comprensión teórica. Creo que as dúas cousas llevan dar un carácter a medio camiño entre, eh, entre o taller continuista, entre o taller que pode ser retomado como de, de práctica continua e máis o taller iniciático. Entón, a ver si somos capaces de, de coller aí unha vía intermedia e logo si... Sí, construir un relato, creo que vamos facer, creo que é eh, orientado a a unhas cousas, a uns obxectivos que eu xa direi no taller. Ademais, ao longo do Bradoiro verá unha sesión magistral de Luz Pichel. Na tradición do taller de escrita rianxeira hai unha costume que é traer un autor reputado, un autor de, de, de nome xa feito, eh, En este, en este ano vai a ser eh, Luz Pichel, que é unha, eu creo que é unha das poetas eh, meirandes da nosa cultura, e eh, creo que nos vai a decir cousas interesantísimas. E sinala que a través deste obradoiro de creación literaria, as persoas que teñan interés en escribir as súas historias poderán avanzar neste campo. Vamos a, a mosar ás persoas que asistan como poden recoñecerse a si sí mesmos como creadores literarios ou artísticos, estou, estou falando de xente máis nova, e no caso de xente xa algo experimentada, no mundo, pois, como podemos constatar melloras de estilo, por exemplo, de estilo, eh, melloras de, de, de chegada, de comunicabilidade, todos son aspectos que creo que son interesantes, que lle chamarían a atención tanto a uns como a outros. O obradoiro impartirase os sábados de 11 a 1 da mañá no auditorio de Rianxo, dendo a 9 de outubro a toda 8 de xaneiro, a gaso dos novembro, o 7 e 28 de dezembro e o 4 de xaneiro. Pode haber ata un máximo de 15 alumnos e o prazo de inscripción pecha mañá 2 de outubro ás 2 da tarde.